saúdo en nome da Coordinadora Nacional de Anova e do noso portavoz nacional, Antón Sánchez, que non pode estar hoxe presente aquí. Comezaba o Iván o seu discurso falando de que impresiona ver como mudou todo nestes anos e realmente é absolutamente impresionante atoparse diante dun congreso destas características. Desde Anova somos perfectamente conscientes de que é preciso que existan organizacións que interveñan nos distintos campos de actuación social que é necesario para crear un verdadeiro contrapoder que se xa quen de transformar realmente as cousas. Nos sabemos que máis alá da loita que se dá na política institucional é preciso crearmos ferramentas no eido do movimento estudantil, no eido do movimento juvenil, nas plataformas de intervención social, que se xan quen de xerar un contrapoder. Sabemos tamén que é necesario estarmos organizados para poder darnos debates en común, para poder analizar como cambia a realidade e para poder sacar as conclusións necesarias para seguir adiante nesta loita. É evidente que levamos inmersos 5 anos nun ciclo continuo de cambio político, un ciclo no que mudaron moitísimas cousas neste país, no que fomos capaces de crear e enxergar ferramentas que foron quen de superar vellas dinámicas anquilosadas nas que se movía a esquerda e o nacionalismo neste país e que foron quen de xerar escenarios de transformación, de autoorganización e de crear a verdadeira capacidade de mudar as cousas. Sabemos tamén que esa dialéctica é unha dialéctica complicada e é unha loita que nunca deixa de operar. As contradicións e os diferentes intereses de clase siguen operando e siguen funcionando e o vemos no momento do espazo político. Houve un momento neste país que simbolizou o ano 2015 coa primavera dos cambios nos gobernos municipais, con ese decembro do resultado histórico de En Marea, que significou a capacidade que tivo a esquerda organizada en clave de autodeterminación e de transformación social da esquerda rupturista para conectar coas arelas da maioría social e ser quen de chegar un camiño de cambio. Ese camiño non é fácil, ese camiño non se detén. Ese camiño, en primeiro lugar, non pode circunscribirse única e exclusivamente ás accións da política institucional. Levamos un ciclo electoral continuo que tivo, entre outras cousas, que decir, o defecto de ter que desgastar moitos esforzos nese terreno. Pero sabemos que eso é un paso máis, pero que necesitamos de moitos máis pasos para gañar. De feito, o resultado desa primavera de cambio, deses triunfos da Unidade Popular, agora nos dá un escenario no que compramos dúas cousas. É dicir, primeiro, que necesitamos de máis ferramentas para implementar a transformación, porque sabemos que os espazos conquistados a nivel institucional están a ser continuamente cuestionados e continuamente atacados polas forzas da reacción, polo regime que se recompón. E tamén o regime que se recompón utiliza a distinta composición de clases que existen no espazo político da ruptura democrática, da esquerda rupturista, para intentar frear todas esas tendencias de transformación. No noso espazo político tamén se dá a loita de clases e tamén se dá a loita en torno á cuestión nacional. E vos sabedelo ben porque moitas e moitos de vos participades en Anova. Sabedes que Anova é unha nación viva e unha nación que en apenas 5 anos de historia viviu procesos de loita e de combate interno en torno a dúas cuestións: o desenvolvemento da cuestión nacional en unha perspectiva de esquerdas e a defensa dos intereses de clase. Así se dirimiron a segunda e a terceira Asamblea Nacional. Segunda e terceira Asamblea Nacional nas que a esquerda gañou os procesos internos. Esa victoria, na segunda e tamén na terceira, teria sido absolutamente imposible sin o concurso de Xeira. A vosa organización contribuiu de maneira fundamental a que acontecera algo que non era habitual na historia dos 30 e 40 anos anteriores do nacionalismo, que era que cando estas contradicións operaban, sempre gañaba a dereita. E o proceso da historia da Nova nestes 5 anos demostrou como a esquerda tamén podía ser quen de impoñerse e de gañar a liña correcta para seguir implementando unha política de transformación. E ese é o contexto no que estamos agora. E para eso, para continuar esa batalla e para ser quen de vencer, necesitamos de Xeira. Necesitamos do vosso contributo militante, necesitamos do resultado dos vosos debates, necesitamos da vosa achega inesquecible e da vosa achega
importantísima para continuar nesa batalla que nos ten que seguir a poder avanzar nos escenarios de transformación, de cambio e de creación de ferramentas que sexan quen de trasladar a este país, de gañar os debates para unha esquerda oportunista que sexa quen de avanzar no proceso de transformación. Estamos absolutamente convencidas de que seguiremos contando con vos nesa tarefa. A loita ideolóxica é unha loita que non se circunscribe meramente a marcos teóricos que non teñan connotación na práctica. Da loita que se dá agora mesmo nestes momentos na batalla da unidade popular depende de si poderemos crear organizacións e ferramentas que sexan quen de transformar e que sexan quen, sobre todo, de conseguir algo moi importante, que é a hexemonía política e ideolóxica. Eso que vos conseguichedes, por exemplo, no movimento estudantil, e eso que se conseguiu en moitos espazos políticos que van máis alá do terreo únicamente institucional. E esta loita ten que ver e ten que gañarse porque, decía, e quero citalo aquí, o camarada Stalin, cando falaba de que non se pode rematar o capitalismo sen rematar coa ideoloxía socialdemócrata do movimento obreiro. Naturalmente se refería a que dentro do proceso de configuración das organizacións transformadoras opera e sigue operando sempre a loita de clases e é importante que a esquerda verdadeiramente organizada e consecuente sexa quen de gañar tamén esa derrota, porque esa será únicamente a que poida producir as ferramentas que necesitamos para a nosa liberación nacional e social. Camaradas, moitas grazas por vosa achega, seguimos contando con vos. Viva Galicia Feito Socialista.